Como reaccionarán os galegos? Comprobémolo. Poñemos a gravar as nosas cámaras ocultas. Juan Manuel chega ao aparcadoiro e, para a súa sorpresa, non pode acceder ao coche. Alguén aparcou xusto ao lado, bloqueándolle a porta e ocupando parcialmente un paso de peóns. ¿Qué? Está imposible. ¿Qué? Que a un C3. Sí, pero non sei de quen é. Pero ese. Mira como lle deixar, é como aparcar aquí que non se pode. Teño un sitio no hospital. Esto sí que é unha maravilla. Por non dentro. A muller percorre o bar buscando o propietario do vehículo. O que non sabe é que a dona está sentada tranquilamente na terraza, facendo unha videochamada e allea ao que está a suceder. Ora, deixou aquí o coche mal aparcado, que o señor non pode entrar. Esta muller está na procura da persoa responsable. A ver se está aquí. Vai buscar, a ver se está. Vai a buscar, sí. Vai dentro. A muller continúa a súa busca para axudar a Juan Manuel. Se quere chamo ya a policía local. Xusto cando está a piques de chamar a policía, aparece a propietaria falando polo móvil. Disculpe. Sí, xa. O señor Que ten unha fago cita. que... Sí, un momentiño. Aténdelle agora. Un momentiño, sí, que estou falando unha cousiña moi importante. É máis importante ir a... Sí. É máis importante que ir a un hospital. Estamos falando aquí. Sí, dígame. A ver, é máis Dígame, importante. señora, que pasou? Este señor quere entrar no coche. E mira, Non pode entrar no coche. Eu, mire, xa yo saco... É que estamos falando aquí polo teléfono e que, claro, estou me volvendo tola. É moi fácil, ves? Non, pero é que non podo cortar a chamada así, que é unha chamada moi importante, claro. Mire, espere un momentiño, claro, pero que un momento só, que se yo quito, non lle digo que non o vaya a quitar o coche. A señora non dá creto e intenta apurar a nosa actriz. Pero non pa Semana Pero Santa. ten moita prisa, ten moita prisa. Bueno, pero eu tamén. Entón, acabo agora a chamada e xa falamos, vale? Usted, non el. Bueno, Encántame que puxos así en xarras. Vai chamar a policía. Vai chamar a policía, home. Vale. Señora, relájense un pouco, que non... Xa vou quitar... Xa vou... Bueno, pero é que, home... Está usted. É un momento solo, home, que non pasa nada. A ver... Vale, en outro momento falamos porque estou toleando aquí, falando con uns con outros. A ver, dígame, dime, claro. Que pasou? A ver, que quere realmente? Eu de usted nada. Non xa, pero que me... entrar no coche. O señor pode esperar un momento que non hai ningún problema. Non pode esperar, está lle dicindo que ten que ir ao médico. Pode? Como non? Claro que pode, sí. Pois Pode xa. esperar un momentiño. Aparte de que está mal aparcada, deixoulle moi arrimado. Señora, xa acabei, relájese. Pois fala, ve. Vale, xa está. Finalmente, a condutora acepta sacar o coche, pero cando intenta ir buscar primeiro o seu ordenador, a señora ponse firme. Perdón, aparte yo coche ao señor e despois vai. Vou coller o ordenador, o coche ao non. señor. O fundamental para ela é conseguir que Juan Manuel poida marchar a súa cita médica. Buscou por todas partes ao propietario do vehículo e enfrontouse coa nosa actriz para axudar a Juan Manuel. Esta muller é maravillosa e ten que sabelo. Así que imos dicirllo. Es unha persoa maravillosa! ¿Cómo te chamas? Chámame Isabel. Isabel, eres maravillosa. Quen é eu? De verdade, Que teño unha mala leche de la... Deches-nos uns momentazos moi bonitos, emocionantes, algúns tamén divertidos, teño que dicircho. En serio? En serio. Mira, o primeiro de todo foi as túas caras. Cando te fuche enterando un pouco do tema. Dixecho, bueno, pues po pobre, que hai que axudalo, verdade? Despois, trataches de buscarte quen era o coche Claro. por todos os medios. Home, aquí Movixeste por un lado e ca outro. Como fixeches iso? Que como fixen? Pois botando unha perna detrás da outra, botando... É que non vi outro xeito, é dicir, o señor tiña que marchar, é que xa me parece tan inhumano isto, que ainda encima, por favor, como non o iba a facer? É que calquera persona o faría, eu creo. Bueno, ao mellor... Non todos. Iso. Non todos. Usted cree? Outro pasan de largo que te fastidie, que te Mira, incomode. ela é actriz, non a odies. Non, por favor, Vale. despois dámonos un abrazo se usted quere. Despois dámonos un abrazo. Pero Juan Manuel non é actor. No. El sofre isto a diario, el ten vivido esta situación en varias ocasións, e está emocionado porque se lle nota, porque ve que o defenden.
Bueno, eu quería decirche de corazón grazas, moitísimas grazas non hai por qué. por implicarte, por o que decía non mirar para outro lado, por ser unha persoa maravillosa e dicías que lle querías dar un abrazo Sí, por por todo o que favor. lle dixeches, vai dar sin problema ningún.